Dende o 2014, as persoas que se queren formar como intérpretes en lingua de signos teñen que marchar fora de Galicia. Ata ese ano, na Coruña, impartíase unha FP de técnico superior en interpretación e guía e interpretación de lingua de signos, pero dende que se converteu nun grau universitario, só se oferta nunha universidade española, a Rei Juan Carlos en Madrid. 12 anos despois da eliminación deses estudios en Galicia, o conxunto de entidades que traballan coa comunidade xorda nos transmiten que teñen cada vez máis dificultades para atopar a profesionais que desenvolvan a súa labor. Profesionais, por tanto, que sirvan de apoio e que sirvan a ese obxectivo fundamental de integración plena da comunidade xorda no día a día e na nosa sociedade. Agora, o Partido Socialista de Pontevedra aposta por implantar esta titulación no campus pontevedrés da Universidade de Vigo. Sería a primeira deste tipo en Galicia. Pontevedra é unha cidade que destaca, ademais de por outras cousas, por ter unha ampla rede asociativa de recursos sociosanitarios, de entidades que son pioneiras no conxunto do Estado. Aquí está o Centro de Recursos Educativos da ONCE, pero aquí tamén está Xoga, a Asociación de Xordos de Galicia, de Diversidade Sensorial de Galicia, ademais de outra moita actividade e outras moitas entidades que traballan neste ámbito. Por iso, na moción, o que facemos é reclamarlle á Xunta de Galicia que dé os pasos necesarios. Para avanzar na súa reclamación, levarán ao vindeiro pleno municipal en forma de moción, facendo tamén fincapé en que deste xeito se xeraría un espazo docente e investigador oficial no que estudar, difundir e potenciar a lingua de signos galega. Se un se forma nunha universidade fora de Galicia na que só aprende lingua de signos española, cando traballe como intérprete vai utilizar a lingua de signos española e, por tanto, nin a utilizarán os intérpretes, nin a utilizará a comunidade xorda, perdendo toda esa tradición que... Polo de momento, o BNG e o Partido Popular optaron pola abstención na comisión informativa previa.